E martes son os Winning Present, significa que temos Bestiario do Bestiario con Martiño Suárez. Hola Martiño, que tal? Boas noites. Moi boas noites, Pedro, moi boas noites, Toni, como vai todo por aí? Pois aquí estamos, aquí, o sea, como ese matrimonio venga venido. Bueno, ese venga venido ás veces. Xa sabes como somos. Ás veces. A ver, contame, hoxe que imos ter un bestiario de famosos, bestiario cultural. A ver, contame un pouquiño. Bueno, ti xa sabes que no bestiario sempre nos gusta falar de libros que falan de deporte, non? E moito máis iso son libros así un pouco diferentes. Hoxe imos falar dun libro que, curiosamente, sabes que nas primeiras temporadas do bestiario sempre me dicía xente, falas moi pouco de básquet. ¿Sí? Nunca metes unha historia de baloncesto. Ben, pois este é o segundo libro sobre básquet do que falamos esta temporada. Porque hai unhas semanas falábamos con Óscar Cuant, do seu libro Bailando en el Parquet. E hoxe imos falar dun libro de básquet distinto, moi diferente ao de Óscar, non? Que un libro que combina anécdotas e unha historia, a historia do baloncesto cun fío argumental moi bonito, non? Unha viaxe por Estados Unidos buscando entender o básquet, pero sobre todo o país, non? Un viaxe que, como o propio título do libro expresa, é un viaxe de costa a costa, coast to coast, de canasta a canasta tamén, segundo a xogada esta famosa do xogo, non? Mira, a ver se se ve. Sí, aí estamos aquí por aí en Bridge, aí se ve. Aí o temos. No meu Kindle, o coast to coast. En Kindle, versión Kindle, sí, señor. Sí, porque hai que forrar. Teño que librar broza da casa, que non me caben as cousas. Pois mira, este libro é un libro dun xornalista da Coruña que empeza a viaxar na Coruña en Nova York, é máis ou menos o mesmo, perdón, foi por esa confusión. Empeza a viaxar en Nova York, no? E chega pois ata a costa de California, no? E fala de cousas non demasiado obvias da historia de Estados Unidos e do baloncesto, no? Fala da influencia dos puertorriqueños no desenvolvemento do xogo, de Indiana e o Medio Oeste, que son o lugar onde naceu o baloncesto, pero hoxe parecen a anos luz do que agora entendemos, non? Por baloncesto, sobre todo pola NBA e o WNBA. Fala pois do luxo de Los Ángeles e dos contrastes de San Francisco, non? Da epidemia de crack de Tenderloin e dos ultra ricos das corporacións tecnolóxicas. Xa che digo, un libro que che fai entender como un xogo que en orixe era patricio, moi branco, moi de colexio de brancos, non? Se converteu en internacional, en referente cultural e, además, en referente de moda, non? Para todo o mundo, cando pasou polas mans dos cidadáns negros de Estados Unidos, non? O título, como che dicía, Coast to Coast, o autor Fernando Maía, que creo que temos xa aí agardado por nosotros. Pois veña, imos saudar a Fernando Maía, xornalista coruñés, que agora creo que vive no País Vasco, pero que viviu creo que en moitísimos sitios e que ten unha experiencia vital tremenda. Hola Fernando, que tal? Boas noites. Hola, como estades? Moi ben por aquí. Nada, moitas gracias por invitarme. Ou temos que dicir Gabón agora. Podemos dicir Gabón tamén. O que queirades, somos políglotas. Falas euskera tamén? Bueno, entendo un pouquiño, pero que é falar, o básico. A ver, ves aquí a falar do teu libro, non? A falar do Coast to Coast. É un libro sobre baloncesto, pero que, como dicía Martiño, versa un poquinho máis aló, non? Que un poquinho informar un poquinho ou contar un poquinho como é a sociedade norteamericana, que ti ben coñeces porque creo que botaches uns cantos anos por ali, non? Sí, eu adoito dicir que o baloncesto é unha excusa para contar o país, non? O libro está dividido en bastantes historias e o básquet é o mínimo común que aparece en todas elas, pero o fin último non é contar unha historia de baloncesto, senón explicar o país, non? Porque toda parte de iso, eu vivín ali entre 2014 e 2016 durante 2 anos, máis ou menos. Bueno, sí que quería contar
que non hai só un Estados Unidos, non? Hai moitos, moi variados, dependendo en que sitio estés ou con que tipo de xente estés, ese país cambia moito, non? Hai moitísimas realidades e quería contar todas as realidades posibles dos Estados Unidos e pensaba que o fío argumental perfecto ou a excusa perfecta era o baloncesto porque me gusta, basicamente. Contar como é o país Estados Unidos nun libro debe ser moi complicado, non? Porque, claro, como é Estados Unidos? É unha pregunta que pode abarcar moitas cousas, un país tan diferente de un lugar a outro, non? Sí, é un país multicultural, porque eu penso que ás veces temos unha visión un tanto sesgada, non? O do país blanco moi conservador ou tamén do país afroamericano que estamos relacionados co baloncesto, pero hai moitísimas realidades máis aló, non? A dos latinos da costa oeste que tenden a ser máis caribeños, os mexicanos da costa oeste, a realidade das mulleres, dos povos nativos, do rural, bueno, obviamente non se contaron todas neste libro porque iso é imposible, pero bueno, todas as que puiden contar están aí reflexadas e eu sempre digo que o baloncesto tamén é unha ferramenta perfecta porque así como outros deportes moi americanos, moi estadounidenses como o fútbol americano ou o béisbol, case non hai representación das mulleres, o baloncesto si ten, non? Porque hai unha liga profesional como a WNBA, porque o baloncesto universitario feminino é moi importante, e, bueno, se queres contar un país, pois deixar de lado as mulleres sería deixar de lado o medio país. Por iso tamén o baloncesto. É un bo idioma baloncesto para contar o que son os Estados Unidos? Sí, eu penso que por esa razón é o mellor idioma e aparte que é un idioma co que os Estados Unidos chegaron ao último recuncho do mundo, non? Só hai que ver agora quenes son as estrellas da NBA, pues, Antetokounmpo que é de Grecia, Doncic un balcánico, Jokic igual, bueno, esta noite retiran a camiseta a Pau Gasol cos Lakers, pois, bueno, esa é unha linguaxe totalmente internacional, non? Case como o Esperanto, máis parecido ao Esperanto que ten os Estados Unidos. A min, Pedro, hai unha cousa que me gusta moito do libro, que é que non só conta historias sobre o baloncesto, non? Como pode haber outros libros que o fan, senón que además vai buscar os protagonistas. A veces atopos e a veces non. E unha das cousas que máis me gusta é o proceso de Fernando plantándose no barrio no que lle dixeron que vivía fulano de tal e buscando, preguntando polos bares, hasta que ao final dá con el, incluso a veces, non? É unha cousa que me gusta moitísimo do libro, non? Esa labor de producción que tienes que facer ti mesmo, imagino, Fernando. Sí, digamos que a produción non é o meu forte, é pouco ortodoxa, non? Era ir aos sitios e como Sí, chegar e comezar a preguntar por Luis Felipe López ou por Lucia Harris ou por X persoas que me contaron que andaban por algo e, bueno, claro, ás veces atópalas e outras veces non é o que ten, pero penso que tamén é parte da... Bueno, nun principio non estaba planeado que fora así, pero, bueno, acabou por ser parte da graza do libro, non? Cando comezas a escribir o libro, a tua idea, cal era? Facer un pequeno relato, a cousa foi agrandando, tiveches que descartar moitas cousas? Sí, bueno, houve historias aí que quedaron como, digamos, pinceladas, como eu fixe unha visita tamén ao colexio que fundou LeBron James na súa cidade natal, en Akron, bueno, outras historias. Sí, exactamente. Por diversas razóns, pues, bueno, esas historias quedaron máis no caixón, pero bueno, eu cando marchei para ali para facer esta viaxe, si tiña claro que o libro era o objetivo principal e bueno, tamén outra historia que quedou sen contar foi, claro, eu estaba en San Francisco cando chegou a pandemia e quería coñecer a un exxogador de baloncesto que se chamaba Andre Ingram, que fora o xogador máis maior en debutar na NBA e fixera cos Los Ángeles Lakers porque el xogaba no filial da Liga de Desarrollo e demais, e quería contar a súa historia como unha forma de pôr en contexto esa outra Los Ángeles que non se coñece, moito máis precaria, pero bueno, por temas da pandemia eu tiña entrevista concertada con ele e demais, pero bueno, chegou o COVID e cancelaronme e bueno, e quedou así. Historias para un próximo libro. Cando un se mete nunha lea destas, co que propósito o fai, Fernando? É unha
satisfacción persoal sacar o proxecto adiante. Imagino que monetariamente as cousas tal e como están non sei que repercusión pode ter, pero imagino que non é unha aposta segura, ou non creo que sexa unha aposta segura. Cal foi o teu propósito cando decidiches escribir o libro? A ver, obviamente non é unha aposta económica, senón sería a peor aposta económica que farei na miña vida. Fora deso, bueno, eu teño varias paixóns, non? O deporte é unha, pero sobre todo viaxar e a literatura de viaxes, pois aí sempre me gustaron pois escritores ou xornalistas tipo Ander Izaguirre ou Henry González ou Joan Didion, no tema máis americano e tal, e bueno, como di un amigo meu que tamén é fotoxornalista, é freelance, bueno, é un hobby que sae un pouco caro, pero é o que temos, non? Tens que ter un pouco de paixón por facelo, porque obviamente, como diste, económicamente non é rentable per se, pero a razón para facelo, pois é unha paixón por viaxar e por coñecer o país a través do baloncesto, e tamén porque tiña un traballo esperándome en San Francisco, por lo tanto tiña un seguro de vida se as cousas iban mal. Teño que recoñecer que eu ainda non puiden botar unha bollada ao libro, entón que teño unha curiosidade. Podese facer como guía para ir de lugar a lugar en Estados Unidos? Podese utilizar o libro como unha guía de viaxe? Sí. O Google Maps fundino estes días, pode decir. Se me cobran por paso, pagaba bastante. Igual chegas a sitios que turísticamente non son, por decirlo de alguma maneira, os máis atractivos do país, como Flint en Michigan, pero son lugares interesantes. Depende do tipo de viaxe que queiras facer, eso sí. Eu solamente estive 3 veces nos Estados Unidos e as 3 en Nova York, que son un pouco repetitivos. Eu só estive en unha, así que quédame moito por ver. Pois nada, temos que coller o libro e e marchar para lá. E botarnos a manta a cabeza. Martiño, non sei se queres algo máis para Fernando. Pois nada, simplemente que eso, que me parece que unha das cousas máis chulas son incluso algunhas historias que se atopan por casualidade. Por exemplo, vou facer un pequeno spoiler, sí, que é unha vez nun dos capítulos el visita o que supón que é unha localidade na que está o peor equipo de baloncesto dos Estados Unidos ou algo así, ¿no? Atópase con un adestrador que lle desmonta por completo o argumentario, dicindo, no, cuidado, aquí damos moita importancia a esta historia, é moi bonito, ¿no? Con que historia te quedas ti, Martiño? Con esa? Esta gustoume moitísimo porque aparte pasa precisamente na América super branca esta que vemos con certo espanto a veces nas noticias, e chamoume moita atención, gustoume moito. Hai moitas moi boas, Fernando, pois nada, imagino que o libro está fácil de conseguir nas librerías españolas, non? Exactamente, sí, en todas as librerías espero que este ou non es que estea, pero bueno, seguro que hai algunha por aí que o ten. Por tanto, é a primeira vez que vexo o meu libro en Kindle, o sea que gracias a Martín tamén por eso. Pois aquí está, bueno, agora pagouseme. Pero aquí está. Imagino que na web da Editorial Contra tamén o podemos conseguir. Aí está. Tamén, sí, en Amazon tamén está disponible. Pois nada, estás metiendo algún novo proxecto aí tamén agora, Fernando? Escritura, audiovisual? A segunda parte. A segunda parte vou na deixar para dentro duns anos. Agora estou a escribir un libro en galego sobre unha viaxe que fixen moitísimo máis corta, obviamente, por Galicia, polo interior, ca miña cadela o verán pasado, que funden de Vegadeo ata Balboa, no Bierzo. Bueno, así un libro camiñando e demais, con unhas cuantas historias que tamén atopei interesantes. Non ten nada que ver co baloncesto neste caso, pero algún día voltarei tamén a escribir algo máis sobre baloncesto, algo máis extenso. E bueno, e logo pois escribindo reportaxes e demais. Nesta sección sempre rematamos cunha recomendación musical de Martiño. Quero a ver se lle gusta a Fernando a recomendación musical que le siu Martiño para ambientar... Para ilustrar o libro. Claro, para ambientar Coast to Coast, unha viaxe polas marxes. Martiño, cal foi a tua decisión? A tua elección? É unha recomendación sacada das súas páxinas, porque ademais entón hai moitos sitios destes aos que vai Fernando no libro que dices tú, por que non estarei eu ali, no? Un deles é cando vai a Memphis ao Museo das Stacks, no? E traza un paralelismo moi chulo
entre un tipo grande que se chama Margasol, que chega ali e de alguma maneira se convierte no referente do equipo de Memphis, e un tipo grande tamén de lonxe que se chama Otis Redding, que chega a Stax e a convierte nunha disqueira pois coñecida internacionalmente, no? Bueno, unha das primeiras cancións que grabou Otis Redding para Stax é This Hands of Mine, e penso que é un final ademais glorioso para esta sección. Gusta esta elección, das ok, das o aprobado, Fernando? Perfecto, un 10 para Martiño. Voulle mandar un libro físico como regalo, penso. Era fácil, esta era fácil acertar. Pois nada, Fernando, un placer que estiveras con nos xogando a Contraataque na Radio Pública de Galicia. Moitas grazas e moita sorte co libro e cos teus novos proxectos. Igualmente, moitas gracias. De Fernando Maía, o xornalista, o libro Coast to Coast. A verdade é que ten moi boa pinta. Martiño xa puido ler, vai ser o próximo que lean as próximas datas. Hai que anotalo aí. Sí, Toni López. López. Claro, e ademais formato digital ou papel, así que para estas semanas teño moito en carteira, aí en cola, como se di na impresora, pero sí.